Na moción que se debaterá no pleno deste luns, o Partido Popular demanda ao goberno local que estableza como prioridade a dotación de chan industrial no municipio, axilizando os trámites para a licitación da ampliación do polígono. O que pedimos é que se poña en marcha e que todos os partidos, nós e o tripartito que está gobernando, o sea, os tres partidos, o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista e o Partido Barbanza Independiente, que esteamos todos a unha, que se vote a favor, que se poña en marcha, que é o que queremos e, sin duda, é o que queren todos os empresarios. Que a industria na comarca é bo para todos, que a futuro traballo é imprescindible para que os nosos jóvenes non se teñan que desplazar a outras localidades, se podan quedar na súa terra, e, desde logo, co avance que tiñamos deste polígono, sería un fracaso total que non se levara a cabo. Segundo os populares, existía un remanente de 1.200.000 euros destinado á execución do futuro parque empresarial, que de non materializarse implicaría un retraso dun ano na súa tramitación, cos consecuentes prexuizos para o tecido empresarial de Ribeira. Que vemos con gran preocupación por parte do partido, por parte dos empresarios, esa deixadez de 100 días que leva o goberno actual, que o que van a facer, sin dúbida, que estes 100 días sea un retraso de un ano no novo polígono. Si son capaces de leválo a cabo. Sea o que tiña que facer o goberno actual, está o facendo a Asociación de Empresarios, reuníndose con conselleiros e outros entes. Nestes momentos estamos preocupados e moi preocupados pola marcha, porque vámonos á volta deste retraso, se non se lle mete man, vámonos á volta de un ano de retraso, sempre cando se poña a día de hoxe en marcha.